ia mirando e digo, pero as abellas non me van a fazer mal, que me traen o teu paraíso. Hai que poñer en valor a Manuel, porque Manuel, pioneiro da apicultura, das colmenas e de todo. Ti convertécheste en produtor de mel ecolóxico. Custoume moito porque non había tratamento para a barroa xa asistía, tiña que pedir as ceras a Francia, tuve que ir a Barcelona a buscar o timol, que era o que se usaba daquela, que era un medicamento que había natural para poder tratar a barroa. Facemos mel de brezo de primavera, que non hai en parte ninguna, e facemos mel de castaño. Teime picado máis de 100 abellas nun día. Espera, perdón? Non és alérxico ás picadas das abellas? Non, eu penso que son igual co oso, unha cousa parecida. Abrimos un concurso agora con Manuel porque, sendo pioneiro, canto sabe do mundo do mel? Cantas colmeas tes? 1800, máis ou menos. En porcentaxe, canto é o teu mel ecolóxico? Bueno, prácticamente está o 100% en ecolóxico. Cantas toneladas de mel produciches o ano pasado? Bueno, eso depende moito do tempo, do clima. De 20 a 50 toneladas. Exportas mel a todo o mundo, Manuel? Bueno, pa fora non os porto, vendo yo máis ben a españoles, que venden eles despois pa todo o mundo, claro. Pero trato con españoles, de momento trato con españoles. O mel que queda na cámara de cría, pois este mel é todo para invernar elas. O sea, que aquí non se lle pode quitar máis mel, o que lle queda todo na cámara de abaixo é para elas que invernen. Entón agora, Manuel, para continuarmos o proceso, temos que ir ao outro lado, non? Temos que ir abaixo. Claro. E agora xa aquí, Manuel, ben protexida por ese apérculo, pero xa temos a disposición para traballar o que nos vai dar o mel. Agora, se metemos estes cadros, os metemos na máquina, non salería o mel. Se non lle sacamos o apérculo. O sea, hai que sacar primeiro o apérculo. Sí, porque senón non salería o mel. Entonces, vamos lle sacar o apérculo. Anda por un lado e despois anda por outro e co aire pois sale o mel ás paredes da máquina. Vaise desprendendo e vaise pegando nas paredes desta máquina. Como cae ese ouro que estando en Quiroga podemos pensar no aceite de oliva, pero é outro ouro que tendes por aquí. Sí. Ouro doce. Este, por exemplo, é un mel de castaño, porque cada clase de mel ten o seu color, non? Entonces, o de brezo sería máis oscuro. O de brezo era un pouquinho máis oscuro. Conéctache con aquel neno de 7 anos, o Manuelito, o Manueliño. Ai, sí, ostras, que nos gustaban os trebos. Daquela comíámoslo, íbamos á colmena sin careta nin nada, marchábamos, cortábamos e algún e comíámoslo e, mentres poda, digamos, cantar, eu tirín abellas. Sí, tirín abellas. Mentres poda andar e ir ao colmenar, tirín abellas. Pois vámoslo celebrar.